Bueno, moi bons días a todas. Moitísimas gracias, de verdad, por estar hoxe aquí. Para nós, para o equipo que estamos detrás destas axudas, é moi emocionante veros, aínda que ca mascarilla, reconozco algunha das persoas cas que tamén estuvemos nos seus emprendementos, no vídeo, ver o rostro destas axudas para a nosa administración é moi importante, ver que servimos e que esas axudas sirven. E iso, insisto, para este equipo é fundamental, porque ese é o obxectivo do Fondo Social Europeo e que saibades que hai un equipo detrás, Aurora Patiño Doval, a subdirectora de promoción, e tamén, por suposto, Eva López da Universidade. Bueno, moi brevemente a miña intervención, porque eu estou deseando, e supoño que vos tamén, escoitar a Chelo López Rodríguez, que durante moitísimos anos exerceu a súa profesión nunha empresa privada, e un día, Chelo, despois de estar en esa empresa, ademais, como unha das persoas, un pilar fundamental, en Lugo, concretamente, decides facer un emprendemento ou darlle un xiro á túa vida importantísimo, un xiro fundamental. Chelo López é de Lugo, non está no programa EMEGA, pero, queríamos, dende logo, o programa EMEGA é un programa para abrirnos, para, como decía antes a conselleira e creo que tamén Eva, para crear e tecer redes fundamentais entre todas. Non só aquelas que en un momento da vosa vida percibistedes este tipo de axudas, senón tamén outras emprendedoras, tamén no ámbito rural, a mí me parece fundamental. Agora, fai un momento, decía Iria, que está aquí con nos tamén, o decía Iria, o importante que é o emprendemento no rural. Eu recordo, se me permitides, como anécdota, cando fomos a visitar a adega que creou Iria no Ribeiro, concretamente en Leiro, pois o alcalde da corporación decía, menuda alegría tan grande de pronto ter aquí a unha familia con xente nova nun concello pequeno perdendo habitantes, non? E o importante é precisamente ese emprendemento femenino que, de alguna maneira, arrastramos tamén as nosas familias ou os nosos círculos. Chelo López Rodríguez, de Leite Gandería Quitián, eu teño que reconocer que me enamorei dela fai anos. O mellor nin se acorda. Nun encontro de empresarias en Lugo, nunha tarde, eu creo que de inverno, ela, pois, non sei por qué, porque é unha muller, a mí me imprime seguridade, pero moi nerviosa empezou a explicar toda a súa traxectoria e por qué chegou a donde chegou, E en aquel momento eu estaba nunha butaca e, de verdade, teño que confesar que me quedei prendada do seu empuxe, da súa sinceridade, das súas inquietudes. Por eso, tamén nos gustaba que hoxe, Chelo, estiveras aquí, a pesar, como todas, de que hoxe é un día complexo, complicado, que ven do Páramo na provincia de Lugo, por certo, un concello precioso, aproveito para decilo. E, Chelo, moitísimas gracias. Eu non sei xa nin como empezar, como introducirte, porque, insisto, eu me enamorei de ti, creo que eres unha muller empoderada, que as cosas moi claras, creo que decía Diana, con soños. Diana decía que era o meu soño, hai que loitar por el, hasta o final. E creo que ese foi o teu soño, verdade? Sí, bos días a todas. Decir que estou emocionada de estar ante tanta muller emprendedora, que cos vídeos me emocionei, porque me recoñezo, porque todos sabemos que, ahora que, dar gracias á Secretaría de Igualdade, á conselleira, a Eva, porque estar nun marco como é a universidade creo que é fundamental, é moi importante, levar o emprendemento non só á universidade, sino sou unha gran defensora de levar o emprendemento á escola,
porque estou segura que se falara con cada unha de vós temos unha historia detrás, verdad? Que nos levou a emprender, unha segura por unha cousa, outras por outra, pero que ao final é o noso proxecto de vida. Estou segura que moitas de vós estaredes de acordo. Os soños dos que fala Susana, acórdome perfectamente cando nos coñecemos en esa reunión. Eu sou unha persoa que gaño máis persoalmente, como mellor sou un pouco máis cohibida para falar en público. Si estaba nerviosa, pero, bueno, penso que era unha das primeiras intervencións que tiña en público explicando o meu proxecto. Sou unha persona transparente, que me encantan as sinerxias, por iso me encanta estar aquí, non podería faltar a un encontro como este. Creo que no seu momento, cando emprendín, para min sería moi grande ter esta ocasión que tedes vosoutras de escoitar outras experiencias, porque a veces creemos que o que nos pasa só nos pasa a nós. Todos sabemos que os soños son importantes, dicimos que hai esa frase tan famosa que utilizamos todos, que se o soñas, que o podes facer, pero todas sabemos que facemos horas, moitas horas, que a veces non salen as cousas como nos queremos, que emprender é esforzo, sacrificio, caerse, levantarse. Hai algo que aprendín, non sei se me estou estendendo, perdón. Non pasa nada, que te estamos escoitando todas, verdade? Estamos escoitando con moitísima atención. Xa algo que aprendín é que se un día tiña malo, era un día, pero despois vai, ao mesmo tempo, eu dicía ao principio cando empecé a emprender que sentía vértigo, pero literal. Sentía un vértigo porque eu tiña moita responsabilidade. Despois vais a conocer o proxecto, vais a entender o porqué. Entón, eu sentía ese vértigo de que te parece que te vas a marear en calquer momento, porque da presión que tiña. Tamén sou unha persona moi perfeccionista, moi exixente. Levamos a carga as mulleres desa perfección que non existe. Perdón que te interrumpa, pero estabas nunha empresa traballando por conta allea, estabas con un empleo estable e de pronto rachas con eso, dices, vou a dar un paso ao emprendemento, non? Como xurdiu isto? Este proceso teu? Eu creo que era algo que tiña que pasar, porque eu nací nunha aldea, meus pais non tiñan nada que ver con a ganadería, miña avoa, que era a que nos cuidaba, sí que tiña as 3 ou 4 vaquiñas, que sabéis que a vaca en Galicia ten unha gran importancia, non? Entonces, tiñan esas terras e era como que se nos falla o traballo, sempre, non? Entón, era o contacto que eu tiven ca ganadería, tampouco era unha cousa. Curiosamente, de pequena, a miña aldea, facíaseme un espacio cerrado. Estamos falando, teño 46 anos, para que vos poñáis en contexto. Entón, eu sempre fui moi inquieta, sempre me aburrí moito no colegio. Eu penso que estudei administrativo porque, non me disgustaba. Depois fui á universidade e deixeino cando apareceu o traballo. Me pasei 14 anos en esta empresa, nunha oficina, levando fiscal, xestión de empresas, é curioso, non? A mí ahora parece moi curioso. Axudoume moito porque, lóxicamente, para emprender e para levar o negocio, non? Mentras, eu caseime, tiña 2 nenas xa cando decidín emprender, tiñan 8 ou 7 anos, nos producimos leite. Habíamos, no ano 2006, eu xa formaba parte da empresa familiar, meus sogros xubiláronse, é un acto moi loable por parte deles, eu pasei a formar parte da empresa ao 50% con o meu marido. El reincorporouse despois de outros traballos que tivo de xerente, etc. Eu seguía traballando na empresa por conta allea, non?
Bueno, pois un pouco foi porque bueno, sabéis que o precio do leite non é unha cousa que nosotros podamos controlar. Curiosamente, cousa que non ocorre en Francia e en outros países, e é certo, aquí non se pode controlar e está desa merced en moitas ocasións as ganderías a fluctuación e de outros intereses, non? Efectivamente, entonces nosotros habíamos invertido, tiñamos unhas instalacións novas, éramos referente como ganadería tanto a nivel comunitario como a nivel estatal, por xenética, etc. Pero claro, eso está todo moi bonito nun papel, pero a min eu pensaba, claro, isto vía un poquinho desde leixos, tú chegas a casa e empezas a escoitar, é que este mes baixanos isto, porque este mes non sei que, bueno. Entón, eu digo, pero se nosotros temos un produto de primeira calidad, como é posible que teñamos que estar mendigando? Entón, bueno, pois xurdiu aí no ano 2008, empezamos a viaxar, a conocer outras experiencias, e o noso proxecto inicialmente foi todo moi curioso, naceu para poñer máquinas expendedoras de leite. Sabéis que houve un boom, nosotros fomos os pioneiros, pero curiosamente empezamos a envasar leite en botella antes de poñer a máquina expendedora. Isto é moi importante porque os proxectos nunca poden ser cerrados, nunca... Dentro da vosa filosofía, que cada un temos a nosa filosofía, e dentro dunhos parámetros que nosotros queríamos traballar, como era a calidad, temos que ser adaptables. A adaptabilidade ten que estar aí, dentro da filosofía de cada un. Entonces, pues, bueno... Era xa unha adiantada ao teu tempo, porque fíxate este ano como tuvemos que irnos adaptando a novas circunstancias, non? Ti xa pensabas eso no ano 2006 polo que podría ocurrir, Claro, e ter aberto para poder responder ao mercado como se respondía a ti o mercado, non? De alguma maneira. Nos, no ano 2010 foi cando decido deixar o traballo. Bueno, xa levaba uns meses traballando no proxecto, aínda que estaba traballando. Bueno, despois definitivamente deixeino e pasei a ocupar a emprender. Isto deixeino en marzo, en noviembre estabas... Perdón, que en esa tarde en Lugo ti decías que moitas persoas no teu entorno casi decían que estabas como que si perderas a cabeza. Bueno, eu estou moi acostumbrada a eso desde que sou cativa, porque sempre fui moi inquieta, moi... O que a miña cabeza... Quero decir... Sí, pero... Que moitas veces non encontras no teu entorno, como moitas das que estamos aquí, das que estades aquí, mellor dito, non encontrades o apoio a comprensión en un momento determinado cando vades a iniciar esa revolta da vosa ruta, non? Que de alguna maneira tamén, se me permitides, pois un pouco nos van marcando, non? Nos van marcando as nosas familias, nos van marcando pois os nosos fillos incluso, nos van marcando determinadas, esas mochilas que van cargando as mulleres, non? Entonces, de pronto, dicen, ti das un cambio, ou calquera de vos dades un cambio, as que estades aquí, entonces, como que movedes un pouco, non, a caixa dos tronos. Claro, imaginai-vos, miña nai pasei de unha oficina, a nena estaba super ben colocada, era, vamos, non sei... Pasei porque eu empecé de cero, eu collí unha furgoneta por primeira vez, empecé a repartir hasta que non pude máis cos kilos, pude meter unha persoa na primeira 4 horas, despois a 6, despois a 8, entón, claro, para eles é romperlles os esquemas, porque tú estás ben, non? Temos que cambiar o concepto de felicidade, temos que cambiar o concepto de desarrollo, temos que cambiar tantas cousas. Si que é moi importante, para miñas fillas, para min era moi importante que miñas fillas viran que te podes superar día a día. Hoxe son cativas que están na universidade, unha delas está nunha carreira que son como 2 ou 3 nenas nada máis, 2 ou 3 cativas nada máis, está facendo unha enxeñería e síntese super orgullosa, e a outra, bueno, está facendo veterinaria tamén, porque lle encanta este mundo, e penso que o exemplo noso non é só o exemplo xa para as nosas fillas, sino para todas que podáis estar aquí, que cambiar, cambiar é necesario. Ademais, agora eres unha referente, creeron en ti,
creen en ti, e ademais non só eso, non o vai a decir Chelo, porque Chelo é unha persoa, unha muller moi humilde, non? Moi humilde para decir, bueno, que está triunfando, bueno, pois esa volta que lle deu a súa propia gandería, unha excelente calidade na produción láctea, pois decidiu, corríxeme se me equivoco, producir queixos que hoxe están no mercado e que son o asombro das persoas expertas. Ten dos mellores produtos en queixos que un pode imaginar. Estamos sendo un referente a Comunidade Autónoma de Galicia na produción de queixos, Chelo, pero que ademais Quintián está no top, non? E iso gracias a ese esforzo e esa labor que ti te imprimiches no día a ti e o teu entorno tamén, non? Sí, nos fomos avanzando, traballamos con hostelería, con obradores, fomos adaptando, escoitando o mercado, sempre cos parámetros de calidad. O primeiro que entrou en Quintián foi o inspector de sanidade, o laboratorio privado para o control de calidad. Desandamos o camiño andado, digamos, nosotros somos unha ganadería pequena, no que o que incentivamos é a calidad, non a cantidad. E, curiosamente, en estes anos, tomamos contacto tanto con distribuidores como con maestros queixeiros, con distintas elaboracións por España. Levábamos 4 anos en este proxecto, 2 anos levamos en obras, e en marzo, xusto 1 de marzo, empezo cos queixos, podeivos imaginar. O 11 de marzo iba a vir a prensa para presentar toda, o que facemos, a queixería e todo, e de repente vime como dirán, apaganos as luces. Tuven que sacar todo o queixo, metelo na cámara de frío e pensar que, mellor, ese queixo non saliría ao mercado, non? Tuve a gran suerte que, é superimportante, as sinergias de xente que me coñecía, que desde Ponferrada me chamaron de unha empresa especializada: oye, Chelo, que sabemos que estás en estas circunstancias, mándanos ese queixo que cho vendemos. Podes decir a marca, Podes decir a marca. Da tenda. Bueno, este caso era Vida Láctea, pero axudáronnos moitas tendas especializadas, non? Quero decir o queixo tamén, non? Sí, os queixos. Outra cosa que cuidamos sempre foi a imagen e a marca, registrada desde o primeiro momento. Ora, despois de 10 anos, demoslle unha volta e saímos agora con nova imaxen. Temos queixo fresco, temos un queixo afinado con penicillium que se chama Néboa, dai o seu nombre. Pois temos outra pasta blanda que se chama Garimo, porque en honor ás nosas aboas, a súa labor. Que importante as aboas. Exactamente. De feito, recuperamos con este queixo a forma de lavar de nosas aboas, que utilizaban a última elaboración co suero e co sal, e lavaban os queixos, non? Creo que é importante en todo negocio as persoas, iso é o máis importante, que teñamos a inteligencia emocional de poñernos no lugar do cliente, porque detrás dese cliente sempre hai persoas, hai fillos, hai pais, teñen problemas, un día está máis triste, outro día está máis alegre, saber conectar. Non sei moi ben que máis... Pois eu quería preguntarche varias cousas, hasta que Eva, que lle estaba indicando que se nos pasábamos, que por favor que nos cortase, pero a mí me gustaríame preguntarche, antes no vídeo, unha das intervintes dixo hai que estar preparadas para caerse 1, 2, 3 e 4 veces. Nos o temos comentado en moitas ocasións nestes encontros que son os terceiros, pero temos comentado en moitas ocasións cando falamos de que o fracaso existe e do fracaso se aprende. E o fracaso está aí. Non queremos mandar unha mensaxe de que todo vos vai a ir fenomenal porque recibistedes unha axuda máis outro apoio de non sei quen ou o que sea, senón que hai que estar preparados, e alguén o decía neste vídeo. Está claro, ti xa o dixeches dunha maneira máis menos, que sí que te caíches 1, 2, 3 veces, pero reconduciches, non? Claro, ese é primordial. Despois,
hai unha cosa fundamental. Vai haber un montón de xente ao vosso alrededor dicindo que non vais a poder. Eso é o que quería comentar antes, que efectivamente... Temos un montón de xente opinando desde un sofá. E despois temos un montón de xente que... Algo así como, nena, onde te metes? Bueno, é xeral, porque claro, nosotros si faz un produto que sea diferenciado, que teña unha línea moi recta, por decirlo así, que vayas a un nicho de mercado moi marcado, claro, sempre vai haber xente que diga que eso é vamos, algo que non ten salida, non? Creo que só vos ten que valer para coller impulso. Canto máis vos digan que vais polo camiño equivocado, máis impulso tens que coller. Ou polo menos eu sou unha persona que na vida, se teño as cousas claras, o primeiro que tens que creer no vosso produto sois vosotros. E se creéis no voso produto, lóxicamente estou falando de persoas que opinan. Lóxicamente, todos temos alrededor, podemos ter xente especializada, o que sea, que lógicamente sempre pero ainda tendo xente axudándoche, eu creo que temos que ter moi claro que produto queremos. Se eu quero vender leite pasteurizada, sin ningún tipo de aditivo e sin homogenizar, por moito que me dixeran que tiña que desnatar, que tiña que facer semidesnatada, que como non iba a homogenizar o leite, etc., claro que me dixo moita xente. É como os queixos. Os queixos son queixos de cortezas comestibles, son queixos de algúns de leite cruda, un de leite cruda, outro de leite pasteurizada, pero todos son queixos que, claro, que claro me dá moito traballo, claro que teño un proceso de afinado concreto, non? Pero, por que fago eso? Porque son especiales, porque son bases diferentes, non van a estar ao lado de... Nosotros, por exemplo, traballamos todo con tiendas especializadas e tiendas de barrio. Só estamos en supermercados se ese supermercado é familiar. Se non entramos, é o noso é a donde nos dirigimos. E afortunadamente, hoxe, aínda que hai grandes cadenas e é moi difícil competir, o certo é que cada vez o consumidor, a consumidora, e moitas as mulleres somos as que máis somos as que tomamos a decisión de moitas compras, pois evidentemente vamos efectivamente a ese mercado de proximidade que tanto necesitan tamén de que focalicemos aí, sobre todo nestes momentos. Chelo, non che vai facer esta pregunta porque estou segura de que me vas a contestar o que creo que xa sabemos todas. En ningún momento te arrepentiches de haber iniciado ese camiño? Non, que va, vamos, é un proxecto de vida, un proxecto familiar no que cada un temos o noso cometido e que involucramos as nosas fillas porque creo que é importante que os nenos sepan que tendemos a quitarlles problemas. Eu creo que teñen que ver que a vida é así, o sea, caerse, levantarse, probar isto, ensayo, error, e que ao final o que se trata é de que a ver, no rural temos moito potencial e o rural ten unha riqueza enorme e a gran riqueza que ten é que, bueno, eu vía o vídeo de Iria que me encantou e me sentía identificado, bueno, vexo ali que había outro día en Cos pés na terra que tamén decía que non sabía onde sacar a forza cos troncos. Bueno, perdonai porque os vin a elas, pero estou segura que se falo con cada unha de vós e tedes unha historia apasionante. Apasionante e dura, porque tanto no urbano como rural, evidentemente, aquí hai casos de éxito, pero a base dun esforzo, dunha tesón e de loitar contra moitas componentes que a veces non se contan cando aparece ese soño que queres facer realidade, non? Entonces, bueno, nosotros o que nos basaba o noso proxecto era abrir poñer en valor o noso produto, pero tamén o noso entorno, e que a xente sepa que hai outra forma de vivir e que nos coñeza tamén, porque os gandeiros, parece mentira, porque en Galicia produce o 40% do leite a nivel estatal e somos os grandes descoñecidos. E que se coñeza tamén outra forma de vivir. Por que eliximos vivir no rural? Pois porque a algúns gusta o noso silencio, porque algúns
emocionámonos co atardecer, ou emocionámonos a levantarnos e oír os páxaros, e nosos fillos teñen que ver que, o sea, que hai outra forma de vida. Tamén é unha parte de evolución persoal, non? Porque ti ao inicio comentabas que efectivamente en un momento determinado da túa adolescencia te sentías como encerrada na túa querida aldea, sin embargo, ahora, efectivamente, aprecias outras cousas. Tamén neste ano tan duro, tan difícil, se empezou a apreciar e a ver e se visibilizou máis o rural en todo o país, non? E, efectivamente, unha época, eu o recordo perfectamente, os meus avós tiñan 3 vacas tamén, prácticamente de subsistencia, e a verdade é que intentaron que todos os seus fillos se foran a cidades, que se foran a abrir camiño fora do medio rural, porque era como moi esclavo, se decía, eu escoitaba iso a miña avó e ao meu avó, non? Polo tanto, esa volta. E outra cousa importante que ti decías, ti que, ademais, estabas traballando e no ámbito da fiscalidade. Moitas veces se cree, e eu recordo, e xa remato de verdade, Eva, rematamos, eu recordo que quen se quedaba na casa na explotación gandeira, pois aquela persoa que non valía para estudiar. E era un error tremendo, porque unha gandería é unha empresa. Exactamente. Entón, efectivamente, hai que estar moito máis formado incluso que... Bueno, para todo hai que estar formada, non? Evidentemente. Pero unha empresa no ámbito rural, calquer emprendemento é unha empresa que ten un montón de componentes, e iso sabemos moi ben polo que decía Eva ao principio, que nese momento que decidimos apoiar para evitar o fracaso de empresas no primeiro momento, non? Son moitas... o que tedes que abarcar, Chelo, non? Moitas dificultades, pero tamén tedes que saber un pouco de todo, non? Bueno, porque eu... A parte da especialidade. Claro, eu sempre fago fincapé en que son gandeira, inda que a miña parte, o mellor dentro da empresa, non é exactamente na que máis estou, pero creo que hai que dignificar ser gandeiro. Que pasa? Somos persoas que decidimos quedar no rural e que estamos xerando riqueza no rural. Despois, somos empresarios, non podemos separar o gandeiro con empresario, porque non dou entendido eso, non me... Por moitas voltas que lle dou, non dou entendido esa... E depois hai outra cousa, que hai unha brecha moi grande entre o rural e o urbano. E non se entende tampouco, porque ten que haber unha sinerxia, non unha brecha. Eu creo que o COVID veu para abrir, bueno, a ver, ben entendido, dentro das circunstancias veu para poñer en valor, para que abramos os ollos e vexamos o papel fundamental do rural, da importancia de comer sano, de enfocarnos, digamos. Totalmente de acordo, non? Se viu o valor do rural. Quixera que cerraras ti antes de dar paso á mesa de experiencias que o fará Eva, pero que cerraras este diálogo que mantivemos con unha mensaxe que ti queiras dar a todas as persoas as que estades aquí e as persoas que nos están vendo e que están pensando, que pensan, pero que tamén dicen, Dios mío, que complicado, que difícil, poderei facelo. Que mensaxe para cerrar este bloque queres mandar, Chelo, de Gandería Quitián, na provincia de Lugo, con esos maravillosos queixos que facedes? Moitas gracias. Bueno, o mensaxe principal é que creáis en vos mesmas. Ainda que a veces teñamos algún mensaxe negativo alrededor, estou segura que as nosas familias, como pasou a min tamén vos bota unha man, porque ao final emprender e ser nai, o mellor, ou non sendo nai igual, pero sendo nai, bueno, digamos que colles bueno, pois, ainda que teñamos a noso compañeiro axudándonos, pois emprender é complicado. Nada, que creáis en vosotros, que teis moita máis forza do que seguramente penséis, que creéis sinerxias é indispensable, sororidade, o sea, rodearnos e compartir e darnos a man. Estou segura que todos teis algo que aportar.
e que se un día vos caéis, que sepáis que o día seguinte vais a ter esas cosquillas no estómago que vos van dicir venga pa diante, ensayo, error e moita fuerza. E moitas gracias de verdad por escoitar. Moitas gracias, Chelo, de verdad, por vir desde Lugo a contarnos a túa experiencia. E eu, como muller, quixera mandarvos unha mensaxe de que temos que apoiarnos e axudarnos entre nós. Este mismo encontro é para coñecernos, aínda que teñamos isto posto, para coñecernos, para apoiarnos, como fixeron con Chelo en marzo, como fixeron con moitas de vós. Este mismo encontro está feito e organizado por xente da Secretaría de Igualdade, por xente de Woman Emprende, por suposto, por emegas que participan nesta organización. Nos queremos facer un banco de todas vós, non só emegas, sino tamén as que en un momento determinado non optaron estas axudas polo que fora, para que podamos xerar esas sinerxias tan necesarias, desde Tui, pasando por Leiro, pasando por Páramo, Vigo, Coruña, Santa Comba, Teo, Ames, etcétera, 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 toda Galicia. Por que é importante esa rede da que falaba, esa terceira rede da que falaba Eva e de que falamos sempre, non? E apoiarnos. Logo, os nosos socios de vida son moi importantes. Eu recordo un 8 de marzo que organizamos, como cada ano, unhas xornadas, fixéramos unha xornada denominada Lidera, que viñeron mulleres importantísimas, de empresas importantísimas a nivel internacional, e eu me quedei sempre con unha frase de unha das intervintes, que decía que é moi importante o socio de vida, no caso de que queramos ter un socio de vida, ou socia, de vida, da nosa vida persoal, é moi importante que conflúan os nosos intereses e que sexan generosos, generosas, porque iso é fundamental, non? Non pode cargar todo en nós, nas mulleres, ten que ser un equipo, e se non o ten claro o socio ou a socia nese equipo, creo que non é o noso socio, non? Chelo. Sí, perdón. É que, claro, mellor estaba pensando que mellor se malentendeu. Claro, eu sempre tuve na miña familia un equipo, o sea, meu marido tanto levaba as nenas a pediatra como, o sea, o normal, vamos. Quer dicir que temos que ter ese equipo alrededor, que a familia se preocupe porque dese ese cambio tan grande tamén é normal, porque ao final están intentando protegerte, non? Pero claro, eu falo sempre de equipo. De feito, bueno, estaba pensando nun vídeo que gravei que falo de equipo, porque é fundamental. Un vídeo que veredes pronto. Bueno, creo que é fundamental equipo. Nosotros celebrábamos cada venta en familia e todos éramos un equipo, cada un temos, ou como digo eu, o noso departamento, pero todos, claro, exactamente. No meu caso, o meu socio é o meu compañeiro, e miñas fillas, incluso o meu sogro, se participan a veces e lles contamos as evolucións. Sí, é moi importante o que está dicindo. Non só en ese ámbito, non recordo unha amiga que fomos a visitar, con un emprendemento magnífico que está aquí na sala, despois ela se o quere comentar que o comente, e que o seu socio é o seu propio irmán, e ela falaba do importante, a pesar de ser a impulsora, do importante tamén ter eses socios, esas socias, aínda que sexamos nos as emprendedoras e as amigas. Bueno, antes de que Eva me tire algo á cabeza, de verdade, é que estou moi emocionada de que un día como hoxe, non exento de complicacións, estedes aquí todas, Chelo, moitas gracias de verdade por estar aquí, por propiciar este encontro, e o galla que pronto teñamos o cuarto encontro, e o que necesitedes que saibades que a Xunta de Galicia, a Secretaría de Igualdade, está para axudar. Non deixedes de levantar o teléfono ante calquer dificultad ou problema, o digo sobre todo para as emegas que comenzan este ano. E, por suposto, o Woman Emprende, Eva López, que a conocedes moitísimo, Aurora Patiño, que ora non a vexo,
que é a subdirectora de promoción da igualdade e que ela e Rosana Allo, que está lá atrás, e todo o equipo de Rosana, estamos para axudar, están para axudar. Non teñades medo, por favor, a mandar un correo electrónico ou a levantar o teléfono. Vale, moitísimas gracias. Gracias, Chelo López.